Sí, con un 1-0 no marcador finalizó Omeigallo. Un gol, eran 544 minutos sin marcar, e unha vitoria, eran 5 xornadas sin vencer. E se alguén o mereceu, foi o Celta. O Córdoba foi horrible. Dominio galego, sobre todo nos 20 primeiros minutos, que é cando Botello probou un lanzamento e probou a pasarlle a pelota a Joselu, aínda que o Rosete volveu caras botas do brasileiro. O Córdoba perdeu 3 das 4 últimas xornadas. Un extraño se xoga como embalaídos. Esta de Pepe Díaz foi a única ocasión que tivo durante os 90 minutos. O Celta topou o gol no minuto 41. Papadopoulos abre, Vasco Fernández centra e pola área aparece Joselu. Cuarto gol na Liga do Dianteiro. Fin Omeigallo de 5 encontros sen marcar. Premio o dominio. O ritmo decae durante a segunda metade. Estreas en Vigo Celerino. Queréis algún detalle? Un bo control e unha vaselina sobre a portería de Raúl Navas. Ou unha parede con Iago Aspas que finaliza cun lanzamento do mellor xogador do partido, Botello. Victoria pobre, pero apertas copiosas. Cada jornada es importante y que hay que pelear y luchar en cada partido con todo para poder conseguir los resultados y ir poco a poco escalando posiciones. En la siguiente jornada, o Celta viaxa ata o campo do líder, o Hércules, encontro televisado pola Galega.